A tradicional procesión marítimo-terrestre da honra da Virxe do Carme volveu a congregar o interese máximo dos veciños e visitantes ao municipio de Ribeira. A lonxa situada no recinto portuario converteuse outro ano máis no escenario no que se desenvolveu unha multitudinaria misa solemne cantada pola Coral Polifónica Municipal de Ribeira baixo a dirección de Enrique Paisal Negro. Ademais, a banda de música de Negreira interpretou o himno galego durante a Eucaristía. Acto seguido, a Virxe do Carme sairía en procesión por mar a bordo do buque Virxe do Carme, que estivo acompañado durante a travesía doutra trintena de embarcacións grandes e pequenas. Foron lanzadas 3 coroas de flores para honrar aos falecidos no mar. Unha foi botada polo alcalde Manuel Ruiz e o patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez. Outra polo senador José Luis Torres e o capitán marítimo de Valagarcía, Manuel Martínez. E a terceira por 2 devotas que quixeron realizar tamén este xesto. Acabada a procesión marítima, a peregrinación continuou por terra donde o peirao ata a igrexa de Santa Uxía. Numerosas persoas arrexuntáronse nas rúas para presenciar este acontecemento, que tivo como última parada o adro do templo, onde a Coral Polifónica Municipal cantou a Salve Mariñeira e a banda de música de Negreira entoou os himnos galegos e español.